en recordo de Xela Arias polo Día das Letras Galegas. Decheslle 41 voltas ao sol, Xela, e o teu corazón quixo baixar do carrusel dos días. Nacida en Lugo, mamaches este idioma de mimosos e faláchelo dende ben nena grazas ao teu pai e a tua nai que che propiciaron o coñecemento da lingua, da terra e dos libros. Xa sabías por que falar galego e por que loitar con Galicia no pensamento. Dis que a poesía é a forma de indagar e cuestionar a orde das cousas, de describir o que se aprende a ocultar. A túa vida transcurrirá en Vigo, onde teu pai é xerente da Editorial Galaxia, exercerá grande influencia sobre ti, súa filla amada. Foi a búsqueda do teu eu profundo e reflexivo, a música, a fotografía, a improvisación, a pintura, os eixes da túa creatividade. Poética moi persoal, arriscada e sincera, que vai traer elementos inéditos á poesía galega dos anos 80. O teu primeiro libro, Denuncia do Equilibrio, facerase co Premio Losada Diéguez. Nel confesas, ambiciono o equilibrio dos extremos. E confirmas o rupturismo coa poesía que se facía ata o momento nos temas e no estilo, rompendo as barreiras da linguaxe e deixando voar os teus ancellos de liberdade. En Tigres como a cabalos, os poemas dialogan cunha serie de fotografías, as que falamos realizadas pola túa exparella Xulio Gil, corpos nus, tamén o teu, brincarán neste canto ao amor, o erotismo e ao sexo da alma libre. A poeta rebelde, valente, inconformista, transgresora, vai derrubando convencións para crear con independencia a falta do equilibrio social profundo e alzando a súa voz comprometida en mobilizacións, por exemplo, como Prestige, pola defensa da lingua, da muller, en xeral, polos problemas do teu tempo. No libro adicado ao teu fillo, Darío a diario, alonxácheste da maternidade, desa mirada tradicional, dubidando de todo para educar sabiamente. A túa obra final, Intemperiome, na que queda clara a túa madurez de autora, o amor que xa asumes como necesario e dominante plenamente da túa voz poética, o concepto da vaidade, da morte. Díchela, Xela. A morte chegaríache 2 semanas antes da presentación deste libro. Como ti dis, de certo, a vida ia en serio. Así que pouco máis podeches facer en tan breve existencia. Debémosche tamén a traducción de grandes obras en lingua castelá, por exemplo, Quixote, outras en portugués, italiano, inglés. O teu valor na docencia, que fuche licenciada en Filoloxía Hispánica e Galego-Portuguesa, deixa un recordo entrañable e imborrable nos teus alumnos de diferentes centros de Galicia, que hoxe sempre honrarán o teu nome. Falabas con Darío e decías: todos os bebés son tú e ninguén como a ti. Todos os nenos son tú e ninguén como a ti. Todos os adolescentes son tú e ninguén como a ti. Todos os mozos son tú e ninguén como a ti. Todos os anciáns son tú e ninguén como a ti. Todas as nais son eu e todas como a min saben que és único. Falabas de ti. Non me gustaban de nena os peluches. Lembran meus pais que non xoguei moito coas bonecas. Non me deteño a cociñar. E na química das quimeras rocei un xeito de delincuencia xuvenil. Un xeito feminino, algo a desmán das narracións para o ano en que eu nacín. Falabas do amor. Deixome regresar como a gata a túa boca e apouséntome nela. Non querería caer de ti. Como a hoxe no meu corpo xúntanse as túas mans facendo historia. As miñas inclinan nas túas costas os abrazos desde a infancia. Agora nós, corpo que añoraba cando morríamos a cada vez. Así es, Xela Arias, protagonista das nosas letras do 2021. Hoxe
teríaslle dado 59 voltas ao sol. E nós non teríamos que lamentar esta vida truncada. Pero acaba ti esta crónica sobre ti, linda poeta. Ponlle ti o broche de ouro co teu filosófico falar. Detrás de nós, nada. Nin deixarémolo bo da ave descrito nin pintado. O sentido das follas do outono cando as piso. E o tempo nos nosos soños, xuntos, así de ben. Grazas, Xela Arias. Feliz día das letras galegas a todos os que falamos esta lingua tan fermosa. Un bico para todos, amigos. Un bico grande.